Voz ao escano do señor Sánchez, por favor. A ver se é o teléfono que lle inhibe eso. Pode ser, equipo, todo é posible, pode ser. Eu estou pedindo que... Señor Fajardo, non entre vostede nunha cuestión que é técnica. Deixe o asunto para os outros. Deixe o asunto para os outros. Servicios da Cámara, denlle... Gracias. Señor Sánchez, ten vostede xa... Xa está. Ten vostede xa conectado eso. É que necesitaba o móvil para ver a credibilidade que pode ter o señor Núñez Feijóo. Entérese, estudie o tema e pregunte. O que anulou o Tribunal Supremo de Transporte Público por Estrada, señor Feijóo, é a resolución do 26 de febreiro de 2010 que aproba o plan de modernización de concesións de transporte público regular permanente de persoas de uso xeral por Galicia. Señor Feijóo, que credibilidade vai ter vostede cando di isto, cando fala dunha lei de 2009 que o que anula é a resolución de 2010? Que credibilidade vai ter vostede cando di que entre 2008 e 2014 Galicia non perdeu poboación? Que credibilidade vai ter vostede cando perdeu, dende que vostede goberna, 64.000 habitantes só ata 1 de xaneiro de 2015. E vostede tenta desviar a atención falando de envellecemento, non? Isto é un síntoma de que neste país non hai oportunidades para traballar, non hai oportunidades para vivir. E por eso, señor Feijóo, non sei de onde saca os datos do IGE din que 2013-2014, aínda non están os datos do 2015, foise máis xente da que veu. Porque neste país non hai oportunidades para traballar. É tan simple, 5.000 habitantes de saldo migratorio negativo. E aínda por riba, vostede nega que a falta de oportunidades teña algo que ver con que a xente se decida ou non a ter emprego. E vostede nega que a xente non teña estabilidade no emprego, eso lle repercuta a hora de planificar proxectos vitais a largo plazo. Vostede se comparaba ou intentaba compararse con Beiras. Señor Feijóo, hai moitas diferencias, ademais do carisma, entre vostede e o señor Beiras. Pero silencio, mira, por favor, non silencio, tería tempo... por favor, silencio, silencio, por que favor. Que se tranquilicen. Prosiga, señor Sánchez. Sí. Hai moitas diferencias, e podría falar moito tempo, entre vostede e o señor Feijóo, e o señor Beiras. El ten compromiso ético con este país. Só unha cuestión. Silencio, mentras por favor. O señor Beiras silencio, participaba... Silencio, por favor. Mentras o señor Beiras participaba en manifestacións coas nais dos afectados pola droga para deslegitimar e quitar esa hexemonía social que tiñan os narcotraficantes que financiaban o Partido Popular, vostede estaba na ría de Arousa con este señor e viaxando con este señor por todo o país. Remate, por favor. Sí, señor Feijóo, nos levantamos porque nos non participamos en paripés. E xa lle dixen que isto non se soluciona con publicidade e propaganda. Se soluciona con políticas serias, eficaces e comprometidas co país. Cousa que vostede non ten compromiso con este país. Por eso, si se queda, será porque non ten outra opción. E sí, cobro un salario de diputado. Todo o mundo sabe que é o meu salario. Pero que sí que non cobro son en sobres con diñeiro negro, señor Feijóo. Moitas gracias.